contaríache unha anécdota ahora de o uso da manita muscaria como enteoxénico está moi ligado ao consumo da orina humana, non? Que? Sí, é curioso. Pero o alcaloide, que é a muscarina, non? Que é o muscinol, que produce os efectos psicotrópicos da manita muscaria, eso os riles non o desintegran. Tú expúlsalo pola orina. Entonces, unha persona que se beba a orina do que ingeriu a muscaria tería os mesmos efectos que o te meu coloca. originariamente coloca. Bueno, entonces eso era unha práctica habitual que se facía. Hai autores que o dicen que era por nivel económico, é dicir, os ricos terían acceso a propia seta, a muscaria, e os pobres terían que beber a orina, e outros autores dicen que non, que simplemente que era unha experiencia colectiva na cual o chamán ou tal ingería a seta originalmente e despois o resto da comunidade bebían a orina do chamán e experimentaban os mesmos efectos que estaba experimentando